O subdelegado do Goberno, Delfín Fernández, foi recibido este xoves polo alcalde cruceño e representantes da oposición na Casa do Concello. Xesús Otero agasallouno cun recordo da vila e entregoulle tamén uns chourizos da terra, aproveitando que se estaba a celebrar a festa. Nunha rápida reunión, o rexedor plantexoulle ao subdelegado a posibilidade de habilitar un enlace coa futura autovía Santiago-Lugo a saída do cruce de Castro Cumeiro. O enlace da autovía Lugo-Santiago, bueno, da autovía que se está facendo, de que, pola nosa parte, víamos convente de que Vila de Cruces que tuvera un enlace con esa autovía, porque bueno, moita xente de Vila de Cruces fai moita gestión, non somente Vila de Cruces, somente Silleda, outras zonas que teñen que pasar por Vila de Cruces pois, para ir a Lugo, ou de Lugo como para ir a zona da provincia de Pontevedra, pois teñen que pasar por esta zona tamén. Eu direi ao delegado do goberno que o alcalde me planteou isto, e que o delegado do goberno pois, yo comente ao ministro, evidente. Onde quere Cruces o enlace?